Bueno, moi bons días. Está Sara? Sí, sí. Ben, moi bons días a todas e a todos. Grazas por estar aí. Imos a comenzar a rolda de prensa habitual dos venres. Hoxe, en principio, falaremos de 3 temas e despois, pois, o que poidades preguntar. En relación aos 3 temas que tiña previsto falar, un deles é a evolución do COVID. Eu ainda non teño os datos de esta mañán, de hoxe pola mañán, pero o último dato de que dispoño eu, que é de onte, vou a lelo para non confundirme. O dato que tiñamos onte era de 97 casos activos, 69 como incidencia acumulada a 14 días, e outro dato que podo dar, 30 como incidencia acumulada nos 3 últimos días. Non teño datos desde as 10 da mañán de onte, porque vi que algún medio decía que había un incremento, ese dato ainda non o teño. En principio, os datos de onte confirmaban unha evolución positiva, pero bueno, estaremos atentos a ver cal é a evolución que vai seguindo a pandemia en Santiago. Gallá, se hai algún cambio, se é un problema puntual e coyuntural e non obedeza a un problema de maior calado. En calquer caso, as consecuencias da desescalada empezaremos a ver que incidencia ten e o que está previsto empezar a valorala a partir da semana que ven. Os casos que se diagnostican onte ou hoxe son os casos nos que a infección se produciu o xoves ou o mércores da semana pasada, ou o venres. Por lo tanto, tendo en conta que a desescalada foi o venres da semana pasada, se caes un pouquinho este fin de semana, pero é a semana que ven cando realmente empezaremos a poder medir que efectos e que consecuencias ten. Mentres tanto, o único que podo decir é insistir no chamamento á responsabilidade e á prudencia. Para todos nós é unha diferencia inmensa, como vemos hoxe en Santiago, a como víamos hai unha semana, é un cambio total, e desde logo sería terrible que por actuar con falta de prudencia, con falta de responsabilidade, esta tendencia se invertira e, por lo tanto, tuveramos que volver a unha etapa anterior. Espero e pido encarecidamente que todos nos esforcemos para que, ao revés, para que podamos seguir mellorando e, por lo tanto, as próximas decisións que se adote o Comité Clínico, o que propone o Comité Clínico, vayan na línea de ir posibilitando paulatinamente unha maior normalización. Pero en todo isto, seguramente van a ser os datos os que manden, ou eso debe ser así, e, polo tanto, teremos que estar todos pendientes desta evolución, pero esencialmente depende de cada un de nós a evolución que sea posible. En segundo lugar, o segundo tema que iba a mencionar, onte asinamos o convenio coa Deputación Provincial para as axudas á hostelería e ao comercio. Como se anunciou, estamos traballando na hipótesis de intentar realizar para finales deste mes, en principio, a data indicativa que nos temos marcada para as axudas do comercio é o día 22, e logo progresivamente irían as de hostelería e as de cultura. Necesitamos un trámite previo, non tanto para as de comercio e hostelería, pero sí para as de cultura, que é a aprobación da liquidación dos orzamentos do ano 2020. Ese é un trámite que é un trámite contable que ten que realizar a intervención e que, en canto este ultimado, se aprobará por decreto e, polo tanto, a partir de aí
se habilitará, pero nada impide, nos contamos con que eso quede resolto ao longo da primeira quincena deste mes, pero o plazo legal remata o 31 de marzo, pero nada impediría que, aínda que eso non estuvera culminado, ir sacando as de hostelería e as de comercio. Poderíamos irlas lanzando antes. En principio, a data que manexamos para comercio o 22, pero que, en todo caso, estamos pendientes das conversas coas asociacións de comerciantes. Temos outras esta semana para ir pechando os criterios de valoración da adxudicación destas axudas e, desde logo, en principio, a nosa intención é que este mes quede feita esta convocatoria. Mais aló de que ao final sea o 22 ou o 29 un día en este mes. Logo, o terceiro tema que falamos é dos orzamentos. Bueno, eu asisto bastante sorprendido a algunhas cousas que se están dicindo, porque en algún caso revelan unha confusión bastante grande, non sei se propia ou interesada, e en algúns casos directamente non se corresponden coa verdade. O goberno municipal, como calquer goberno, ten a obligación de formular o proxecto de orzamentos. Non é un tema voluntario ou opcional. Ten a responsabilidade e a obligación de formularlo. E ten a responsabilidade e a obligación de formularlo con unhos parámetros de equilibrio presupostario e de cumplimento de toda a normativa legal. Este Concello, como non pode ser de outra maneira, e este goberno cumple coa súa obligación e, polo tanto, o pasado 3 de febreiro lle remitimos a todos os grupos municipales a proposta de orzamentos. O 3 de febreiro. Estamos a 5 de marzo. A realidade é que non se avanzou demasiado neste mes. Pero non se avanzou demasiado, é evidente, ninguén o pode desconocer, que hai dous grupos que dispoñen da representación suficiente na Cámara Municipal para calquera dos dous viabilizar a aprobación dos orzamentos, xa sea co seu apoio, xa sea coa súa abstención. En un dos grupos, a día de hoxe, non temos ningunha proposta concreta para os orzamentos, a día de hoxe. Agora, ás 12:14 minutos, transcurrido máis dun mes, si nos plantexaron primeiro unha serie de preguntas ás que respondimos, logo outra serie de dúbidas, pero que proposta concreta para os orzamentos? Hoxe é un momento, son as 12:15, que non a temos aínda. E por parte do outro grupo que podría viabilizar os orzamentos, presentou o pasado lunes unha listaxe amplísima de temas, falouse con eles, porque todo eso é imposible. Quedaron en que ao longo do día de hoxe nos van a plantexar unha ordenación xerarquizada das súas propostas e valoraremos se hai algún marxe. E por parte do outro grupo, que é o que encabeza a concelleira Doña Goretti, eu creo que hai unha gran confusión. É dicir, primeiro, o pleno é o que aproba os orzamentos, non o que os elabora. E segundo, non hai un procedimento de elaboración de orzamentos asambleario. É o goberno que ten que formular unha proposta de orzamentos e así o presenta, e logo os grupos, ao longo de todo o proceso, formulan as súas propostas. Bien, obviamente, desde o punto de vista do goberno, hai unha certa prioridade hacia aqueles grupos que permiten viabilizar a súa aprobación por razóns exclusivamente prácticas, e o que espero é que Doña Goretti reflexione sobre o realismo presupostario e o realismo político.
as propostas que un grupo presente teñen que guardar relación coa representatividade que ostenta na corporación e coa posibilidade de viabilizar os orzamentos, porque senón isto é a parte da propia viabilidade presupostaria. Bueno, aí estamos. Por lo tanto, actuamos ademais en todo momento con absoluta claridade e transparencia. Ao revés, ampliando os plazos. Eu lembrolles que o pasado día 3 de febreiro eu decíalles en esta mesma sala que a nosa intención era levar os orzamentos ao pleno do 25 de febreiro. É evidente que non nos levamos. Tamén é evidente que a partir de que o día 26 de febreiro fixemos público o calendario e dixemos isto sí ou sí se aproba formalmente o proxecto de orzamentos o luns día 1 na Xunta de Goberno e se vai a debatir en dúas comisións que se van a de Facenda que se van a celebrar o día 2 para informar e o día 9 para dictaminar e que a nosa intención é que vaya o día 12 a pleno e cando as cousas empezaron a moverse un pouco porque hasta ese momento é máis a proposta concreta que presentou un dos grupos completamente o Partido Popular está presentada, se non me equivoco, o luns día 1. Quere decir con isto que, bueno, nós imos a estudiar as propostas que se nos presenten, imos a intentar dar resposta na medida das nosas posibilidades, se iso é encaixable, e, en calquer caso, o calendario sigue. É dicir, o martes, día 9, ás 9:30 da mañán, está xa convocada a Comisión de Facenda para dictaminar os orzamentos. E, Dios mediante, o venres se celebrará un pleno extraordinario no que se someterá a aprobación plenaria 2 puntos. Un é o proxecto de orzamentos e outra é a modificación do plan xeral. Lóxicamente, nós non descartamos que poidera haber algún retraso nesas datas se vemos posibilidades reales de chegar a unha solución con un apoio mayoritario ou polo menos con unhas garantías reales de que sean aprobadas. Pero o que non vemos é ninguna utilidade práctica é a deixar pasar o tempo se non hai unha concreción clara e un resultado real. Entendemos que, en ese caso, o Pleno, como órgano competente para aprobar os orzamentos, debe tomar unha decisión e todos os grupos políticos deberán facer unha demostración clara de cal é a súa posición e asumir todos, cada un, a responsabilidade que lle corresponda, pero que non sería admisible, é que o goberno municipal, por inacción, permitira a prolongación desta situación. Todos somos conscientes de que a non aprobación dos orzamentos está tendo consecuencias, pois non podemos resolver o concurso da Escola de Música, bueno, non podemos resolver o concurso de Parques e Xardins, bueno, os parques siguen aí, non podemos resolver o concurso do Servicio de Asistencia ás Familias e, por lo tanto, eso implica problemas para as persoas que traballan no servicio que algúns din que lles preocupan moitísimo, implica outro problema maiores que de persoas que están en lista de espera e que non se lles pode prestar o servicio porque o novo contrato non se axudica. Bueno, bien, e moitas outras cousas que están contidas nos novos orzamentos a nivel de investimentos, a nivel de determinadas cousas. Por lo tanto, o goberno municipal ten a obrigación e a responsabilidade de presentalos, e así o vai a facer, e fará o que este ao seu alcance dentro da legalidade vixente para conseguir a súa aprobación. Pero, en todo caso, creo que o que ninguén podrá negar é que desde o minuto 1 fomos absolutamente claros e, por lo tanto, todo o mundo sabe a que atarse.
non sei se hai alguna pregunta. Estos son os que Se fala de propostas concretas, a realizada onde polo Partido Popular, a presentada onde sobre Santiago León de Coracas, é moi concreta. Non sei se ten unha valoración. Bueno, curiosamente, en concreto, eso non figura na relación que se nos enviou o luz pasado. Por lo tanto, entendo, e de feito o Partido Popular quedou en que hoxe mesmo nos vai a presentar unha proposta, digamos, xerarquizada, pero casualmente eso non figura entre os temas que non se nos plantexaron o pasado luz. Por lo menos non figura explicitado. Por lo tanto, eu non vou facer manifestacións hasta que non teñamos a propostas concretas, logo o valoraremos e xa no seu momento, se é necesario, diremos o que estimemos oportuno. Mentre tanto, prefiero non facer manifestacións. Outro día insistía en que os orzamentos aprobaránse de un xeito ou outro, en outros foros tamén o Concelleiro sin dominar que falaba do mesmo. Bueno, se non hai acordos, iráse a unha moción de confianza. Bueno, é inevitable. É dicir, o Goberno ten a obligación de intentar sacar os orzamentos e, desde logo, ese é o mecanismo legal. O mecanismo legal é formular a proposta. Se non conseguimos o respaldo para sacar adiante, o razonable é non ter esperando aos ciudadanos, senón sometelo de novo a consideración do Pleno, dicindo aos grupos, bueno, ustedes, se é o caso, esta unidade de acción que teñen para o non, a ver se a teñen ustedes para o sí. É dicir, para ver cal é a proposta que lle presentan ao conxunto da ciudadanía. É dicir, eso é inevitable que sea así, e ademais fomos moi claros con todos os grupos explicándolle isto desde o minuto 1. É dicir, con bastante máis claridade do que falamos públicamente. A ver, entón, con vostede a Berta, que dixo que se reuniu a semana pasada co grupo, con vos, co grupo de goberno. Tuvo varias reunións, sí. Bueno, só falou de unha, por lo menos Houve máis. Di que nesa reunión, de todas maneiras, tampouco se chegou a ningún achegamento porque vos só lle propuxechedes datas, non tireches en contra o que eles propuñen. É que non propuxeron ningunha proposta concreta para os orzamentos. Eso o digo con absoluta claridade. Non hai ningunha proposta concreta para os orzamentos. E levamos un mes. Eu confío en que nos fagan unha proposta concreta sobre a que poidamos falar. Entón, o que nos pediron foi, primeiro, un análisis exhaustivo de todos os temas no acordo anterior para os orzamentos do ano 2020. No segundo, pois, nos plantexaron unha serie de temas, concretamente 41 dos que querían falar. Pero non hai unha proposta concreta para os orzamentos. Entón, claro, é unha situación un pouco complexa para nós. Así, eso nos leva a un escenario no que, bueno, nos estamos a espera de que eles nos formulen unha proposta concreta, sabendo que levamos 32 días, é dicir, un mes e 2 días desde que o día 3 de febreiro presentamos a proposta de orzamentos. E desde logo nos presentamos unha proposta numérica, cuantitativa, unha proposta explicando en cada partida e para cada concepto que é o que iba. Pero non recibimos eso. E claro, cando falamos de presupostos, temos que falar de presupostos. Esa é a cuestión. Eu non sei se ahora mesmo hai tempo material para encaixar cousas ou non, pois desgraciadamente levamos un mes e 2 días, prácticamente 5 semanas en esta situación. Por tanto, a Comisión Informativa está convocada ou hai unha proposta concreta que a nos transmita unha idea clara de voluntad de acordo e, ademais, unha idea clara de unha posibilidade razonable e viable de acordo, ou, lóxicamente, seguiremos a folla de ruta trazada. O
creo que xa está dito todo o que teña que decir. Eu teño unha dúbida das axudas que falou do comercio que quizás idean o día 22 son axudas do Concello, porque esa partida da Diputación non se incorpora aí. se incorpora aí. Sí, sí. É dicir, os 900.000 euros serían 500.000 aportados pola Diputación e máis os 400.000 que quedaron pendientes de decembro do Concello, máis algo máis que seguramente quede como consecuencia de que de restos que queden de convocatoria anterior. Pero en principio a idea é que sean esos 900.000 euros, que serían 500.000 da parte da Diputación, 400.000 de fondos propios do Concello. Porque a axuda que se convocou en decembro foi exclusivamente de fondos propios do Concello. Pregunta María Teijeiro. Quería preguntarle ao alcalde polas queixas da Asociación de Bares, Pubs e Discotecas de Compostela. Din que empezaron esta semana a cobrar as axudas e que lles está pagando importes incorrectos, case todos inferiores. Falan de caos na xestión. Urxen unha solución e piden que se depure responsabilidades. Confirma que houve erros nos pagos, estáse traballando neste tema? Vamos a ver, eu non teño constancia de que se lles está pagando, sí. Eso, teño constancia de que se está pagando. De que as cantidades son erróneas, eso non teño ninguna constancia de que eso sea así. De que está habendo problemas nas axudas por unha disposición legal que tamén trascendía hai pouco de outras axudas e outras, que unha disposición legal que establece que as persoas que vayan recibir axudas non poden ter débedas coa administración. Iso sí é certo que estamos tendo ese problema, igual que estamos tendo o problema de persoas que na súa declaración responsable manifestaron que tuveran unha minoración de ingresos superior ao 20% e que ora cando presentan as certificacións do IVA pois desminte esa declaración, é contradictoria coa declaración responsable. Entón estamos tendo diferentes problemas individualizadamente, pero claro, ao tratarse de un número tan amplio de establecimentos non son cifras pequenas e que están obligando a unha revisión prácticamente de todos os expedientes. Ora, o dato que eu teño é que se está pagando esta semana e máis, eu confío que en concreto as primeiras acaben de quedar pagadas hoxe mesmo, pero non teño dato de errores, que ao mellor sí, pode que haya errores, pero en todo caso se correxirán, e logo eles non deben olvidar unha cousa, que estamos aplicando programas dunha magnitude, dunha dimensión que nunca se aplicaron na historia. É dicir, o volumen de axudas a comercio, hostelería, ao mundo da cultura axudicado ao longo do ano pasado e principios deste multiplica por 10 ou por 15 o que viña sendo habitual. Pero claro, a administración é a mesma e con un certo nivel de afectación como consecuencia pois eso, do propio COVID, que obliga a ter moitos servicios a mitad do cadro de personal en teletraballo e a mitad presencial. Por lo tanto, estamos insistindo, hai unha presión continuada para resolver esos temas e aí estamos. Nacional, quería preguntarle ao alcalde se é partidario de levantar o peche perimetral en Semana Santa para revitalizar o sector turístico. Non me atrevo a decir nada, eu só entendo que os especialistas son os que deben dar a súa opinión e entendo que é a autoridade competente a que debe tomar a decisión. Eu non estou en ningún dos dous casos, nin son especialista, nin a autoridade competente. A autoridade competente é a comunidade autónoma e os especialistas, ou eso debe ser, son os que integran o comité clínico. Por lo tanto, non me atrevo a opinar. En calquer caso, todos temos claro que a seguridade sanitaria é prioritaria e todos temos claro que se os estándares de seguridade non son o suficientemente bons,
a caída e o retroceso é moito peor. Ten un efecto demoledor sobre a economía, un efecto demoledor sobre a psicología colectiva e ten un efecto publicitario terriblemente adverso. A mí xa me gustaría que abran, pero me gustaría que abra como consecuencia de que os datos avalan esa apertura. Algo máis ou rematamos? É que o meu é de fora de... non se falou nada. Eu teña que saber en que situacións se encontra o tema do peleteiro, porque onte mencionou tamén o PP como posible tema que lles van a propoñer para os orzamentos que se fagan cargo que tal. Sí, bueno, eso forma parte de desideratums que non son realistas. Peleteiro é unha propiedade privada, creo que ten un valor de tasación que son 18 millóns de euros, e desde logo é evidente que está fora, me parece que era o valor de tasación no que estaba tasado, e desde logo está fora das prioridades e das posibilidades do Concello. Ora, pues é posible que o poñan aí, pero bueno, lógicamente nós podemos intentar buscar acordos sobre temas que sean realistas e coherentes coa situación actual e co escenario presupostario do Concello. É dicir, non o da adquisición de peleteiro, igual que o de facer un parking feito pola administración pública no Campus Sur, son temas que son desideratus, quero dizer, hoxe nin forma parte do orden de prioridades, agora mesmo, municipal, nin hai capacidade presupostaria no Concello para abordar esas actuacións, e se tuviéramos esos recursos disponibles, hai outras actuacións que ahora mesmo serían prioritarias. Pero, bueno, quero dicir, xa dixen algo que non deberá decir. Quero decir que o que pediría a todos, non temos tempo, digamos, o tempo para entendernos de Marear a Perdiz está superado, e ora o que estamos en un tempo no que xa un pouco a uña de cabalo temos que ver que temas podemos encaixar antes do martes ás 9:30, porque a partir do martes ás 9:30 xa non podemos encaixar nada. Eso é así de sencillo. E para encaixar un tema, o presuposto ten que ir con todos os informes técnicos, xurídicos e económicos, como vai. E claro, temos que ter cuidado que cousas se plantexan, porque se alteran o equilibrio das contas, sería necesario recabar novos informes técnicos, xurídicos e económicos. Bueno. 8M. Como valora o feito de que se manteñan as convocatorias de manifestacións nas rúas? Preferiría que a delegación do Goberno en Galicia seguise o exemplo de outras comunidades como Madrid? Non me corresponde a min decir eso. É evidente que Madrid ten un índice de casos activos que debe multiplicar por 2 ou por 3 o de Galicia. En o caso particular de Santiago, debe multiplicar por 4 ou por 5. Por lo tanto, é un escenario diferente. O que si entendo son dúas cousas. Unha, que a autoridade competente ten que determinar as condicións de seguridade que se deben dar nos actos públicos, e así está feito, e que os organizadores dos actos públicos son responsables de garantizar o cumprimento de esas medidas de seguridade exigidas. E, por lo tanto, o que lles pido a todos é non só que cumplan a lei, que iso é a súa obligación, sino unha extraordinaria prudencia, porque por riba de calquera outra consideración, a vida é o ben primeiro que hai que protexer. Estamos? É que vexo que están esperando para entrar. Veña, hasta ahora.